As festas de Ribeira comezaban hoxe con normalidade a pesar da polémica xurdida en torno á instalación das atraccións. Unha polémica da que os populares responsabilizan directamente o alcalde, acusando de mentir sobre a autorización e tentar anotarse un tanto que non lle corresponde. O alcalde se intenta anotar un tanto que non lle corresponde, un tanto no que minte soberanamente pois tanto a poboación como os feriantes, porque efectivamente el cando dá esa roda de prensa a semana pasada é coñecedor plenamente de que non se pode montar na zona amarilla e, polo tanto, el omite unha información que é vital para a montaxe das atraccións. Consideran que o labor do seu grupo, xunto co do PBBI, foi fundamental para lograr o cambio de zonificación amarela que permitiu finalmente instalar as atraccións. Creo que se traballou arreo durante as últimas horas para poder sacar un acordo adiante e, dende logo, se presentou unha alternativa que ata o momento ninguén había posto en riba da mesa, porque o alcalde fala de que se lle denegou a zona amarilla, efectivamente se lle denegou a zona amarilla, pero que en ningún momento el pediu un cambio de zonificación da zona amarilla, como si o fixo nunha zona vermella que vai polo eixe central do que é a feira. Polo tanto, esa autorización exprés que efectivamente temos que agradecer pois a Portos de Galicia, aos funcionarios, aos técnicos que estuveran pois en disposición de traballar polo interese de Ribeira, deixando pois o mellor de atender outras cousas. Creo que tamén se fixo coas autorizacións anteriores, porque ese cambio que eles pediron tamén se fixo nun breve espazo de tempo. Polo tanto, aí hai compromiso por parte da Administración Autonómica, ao igual que houbo compromiso pois por todos aqueles que traballaron en poñer ao día un plan de seguridade que era completamente necesario para que as festas saíran adiante. Ante a presunta crise aberta no goberno por esta polémica, os populares exixen responsabilidades ao Executivo, así como a reconsideración do reparto de competencias. Bueno, eles deberían determinar se efectivamente están en sintonía para gobernar e, dende logo, creo que tamén deberían pedir responsabilidades políticas ante toda esta problemática que nos levou a que a 24 horas de comezar as festas estivese todo sin montar. Eu creo que o señor Pérez Barral debería tamén reformular se a persoa que ten ao fronte da Delegación de Festexos é a apropiada para levar esa concellería. Eu creo que habería que dirimir, que habería que depurar moitas responsabilidades neste tema.